palabra. Simplemente decir que síntome muy orgulloso de formar parte de esta corporación municipal durante os 5 anos a medio. Quero darlle as gracias ao Bloque Nacionalista Galego por haber confiado na miña capacidade para servir aos moañeses dende o Concello, para traballar para os veciños dende o Concello. E quero tamén darlle as gracias aos veciños e as veciñas de Moaña por haber depositado a confianza no BNG e en mí. Espero non haberos defraudado. Quería, se me permitides, facer unha mención especial a unha gran persoa que formou parte desta corporación, a un gran compañeiro, a un mozo que dedicou os mellores anos da súa vida, os últimos anos, 4 anos da súa corta vida, a traballar pola cultura en Moaña, a traballar polos veciños de Moaña, e que, do noso punto de vista, do meu punto de vista, fixo un grandísimo traballo. Foi o mellor concelleiro de cultura que eu lembro desde que teño uso da razón. Estou-me a referir, por suposto, a Diego Ribó. Quero pedir desculpas por adiantado se en algún momento ofendín a alguén no traballo, nas miñas conversas, nas miñas intervencións, ou molestei a alguén. Pido desculpas se en algún momento pasou iso. Decir que nunca foi a miña intención molestar ni ofender a ninguén. Como todos sabedes e me coñecedes, todos e todas, eu son un traballador. Uno sempre. E estou orgulloso de ser. Despois deste paréntesis, 5 anos e medio, volvo a repetir que estou orgulloso desta experiencia na política, porque sempre fixe e intentei facer, creo que o fixe, con seriedade, con lealdade e con responsabilidade e con honradez, que sempre nos decir as cousas. Entonces, como traballador que son, e despois volvo a repetir destes paréntesis, mañá mesmo incorporarei-me ao meu posto de traballo ás 8 da mañá e, por lo tanto, incorporarei-me á vida laboral, que é o meu traballo. E nada máis.